Un ano máis, a Asociación O Potiños quere contaxiar a paixón pola arte da fotografía a todos os veciños, veciñas e visitantes do Carballiño. A entidade cultural, en colaboración co Concello, organiza unha nova edición de Pon unha foto na rúa, que se desenvolverá o vindeiro domingo día 26. A cita está prevista na Praza Maior en horario de 10 a 2:30 e realizaránse retratos a todos aqueles que o desexen. As imaxes serán expostas e regaladas aos participantes. Floristería Arual será a encargada da decoración, como noutras ocasións, e a Pepa Loba prestará algúns disfraces. O Potiños tamén porá en marcha un concurso fotográfico xoven. Buscan atraer a xente nova á fotografía para renovar canteira. Nos centros educativos foron receptivos a este proxecto. Isto é un evento que está unido ao mundo inteiro, que fai o Día dos Museos, e, polo tanto, en moitas partes do mundo faise unha actividade similar, que é sacar a fotografía á rúa, poñer os eventos para que a xente que queira traiga as súas fotos e se mostre aí durante un día, e nós, digamos, acoplamos esta actividade un pouco, aparte de poñer as fotos que xa levamos feito, colgalas con pinzas, todo isto que lle dá un aire pois moi festivo, pois este ano tamén contamos todos estes anos con facerlle fotografías á xente que o desexe, non? Facemos un pequeno escenario que desde aquí damos as gracias a Floristería Arual porque sempre colabora e este ano vai facer igual. Facemos un pequeno escenario e a xente posa. Curiosamente vamos tendo a idea e vamos sabendo que a xente xa nos busca, o sea, así como os primeiros anos había que casi pedir de favor, ven que che faga unha foto, ahora mesmo xa ven a xente, están esperando, incluso hai xente que non pode vir, che di, oye, que eu non podo estar este ano que ve, contade comigo, non? Entón, polo tanto, pois é moi interesante, moi divertido, facemos alrededor dunhas 300 fotografías, das cuales se seleccionan 100, que estarán expostas, como sempre, na rúa principal e logo que lles regalamos a xente. Quero dicir, toda esta actividade, pois eu creo que é un tema que nos dá a conocer, que lle dá moito interés á fotografía, que lle dá tamén un día de agrado, de traballo, de facer arte. É unha convocatoria para un concurso fotográfico libre para todos os xóvenes da comarca do Carballiño maiores de 14 anos, o sea, de 14 anos en adiante. O tema é aberto, quero dicir que o tema é libre, poden facer as fotos que queiran, tanto dá que sean manipuladas como non. Estamos en contacto a través de Silvia, que lle agradezco este aquí tamén, con todos os centros de educación de Carballiño, institutos, Vila do Renteiro, as Monxas, e todos foron moi receptivos a este tema porque bueno, están tratando sempre de buscar iniciativas para que a xente nova, pois se distraiga ou use incluso estes aparatiños nefastos que son móviles, pois para facer algo de beleza e algo de arte. Dende o Concello, cada ano validan e recoñecen o traballo feito por este colectivo en prol da cultura do Carballiño. Tamén destacan a aposta deste ano por chegar aos centros educativos e buscar canteira. Para nós tamén é un orgullo poder presentar de novo pois unha actividade como é Pon unha foto na rúa, que ven da man do colectivo Potiños, como sempre, un traballo moi intenso, incansable, e, dende logo, pois moi enriquecedor para a oferta cultural do Carballiño, e un traballo que, dentro do local, vamos internacional, porque é unha xornada, pois, que transcurre en moitísimos sitios, e nós temos a sorte de ter o colectivo Potiños que o faga no Carballiño, que permite tamén, pois, que a xente, pois, perdure no tempo, a través da imaxe, con arte. E este ano, pois, aparte desta presentación, pois, tamén temos a suerte de que van os colexios, de que vamos ter nos centros educativos, vamos a buscar canteira. Eu penso que eso sí que é algo que nos gusta, que fai Potiños, ata xa fixera cursos, e agora, pois, con este concurso, penso tamén que é un estímulo para os rapaces, para que se acheguen a cultura, se acheguen a fotografía, e, dende logo, pois, nós, como Concello, como Concellería de Cultura, pois, tamén lle facemos ese recoñecemento de apostar pola xente nova e, dende logo, darlle unha perspectiva diferente da vida a través da arte e da fotografía.